As obras da Rúa Progreso en Sanxenxo terían que estar rematadas a mediados de xullo, pero non vai ser así. Dende o Concello recoñecen complicacións na parte soterrada do proxecto, o que retrasou os traballos. A iso hai que sumar a inminente chegada do verán, o que levou o goberno local a tomar unha decisión. A obra vai quedar paralizada a finais deste mes e vai se retomar no vindeiro mes de setembro. Están entrando un montón xa de personas na temporada estival e vemos que vai a ser un pouco de caos cos cambios que temos de agora mesmo que solamente se pode ir dirección a Pontevedra, non? A petición xa recibiu o visto bo da Xunta, que é a titular da vía. Coa suspensión dos traballos nos meses estivais, a rúa vai recuperar o seu dobre sentido de circulación. Na actualidade, estas obras roldan o 65% da súa execución. Xa se está a traballar no treito intermedio e restan as glorietas, que se executarán tralo verán. Eu creo que as obras van a bo ritmo, están ao 75% de execución e, por suposto, que aceptaremos porque é o xusto e o necesario pois esa suspensión temporal das obras pois para facilitar esa modificación na retonda na zona da Avenida de Madrid e tamén para facilitar a mobilidade en temporada turística e para facilitar a accesibilidade ao tráfico aquí en Sanxenxo. A conselleira de Infraestructuras, que hoxe supervisou os traballos, lembra que a actuación ten como eixo central a mellora da seguridade viaria. Unha vía de titularidade autonómica que cruza un treito pois con alta densidade de edificacións e tamén con unha intensidade importante de tráfico, unha vía que está, dende logo, pois encaixada non na propia trama urbana e estamos a falar, eu creo que, dunha vía que o certo ten necesidades de rúa, pero ten características de estrada. Aproveitando a súa visita a Sanxenxo, Etel Vázquez tamén examinou os traballos que se están a levar a cabo no acceso á praia da Carabuxeira.